autor ten a súa visión do tema, pero podemos distinguir as 4 grandes puntos nesta tradición, así para falar rápido. Primeiro, a confianza no mercado. Non no Estado, confianza no mercado. O mercado como orden espontáneo, o mercado como a xente, o mellor a xente de suministrar e fornecer bens e servicios, e a mellor forma de asignar recursos, etc. É o mercado, e además é a forma máis libre. Ese é o primeiro punto que toca. Segundo, a visión de Estado de Dereito. Pero aquí cambia. En vez de confiar nas constitucións escritas, a xente liberal prefire as constitucións históricas. Prefire, está un libro clásico de Hayek que se chama así, Dereito, Legislación e Liberdade. O dereito é a lei positiva, perdón, o dereito é a lei histórica, a lei consuetudinaria, a lei feita por moitas persoas durante moitos centos de anos, a través dun proceso, e as constitucións tipo británico, que non son constitucións escritas, son constitucións elaboradas históricamente polo povo durante moitos centos de anos, son mellores, son máis ricas que as constitucións ou as leis elaboradas polo legislador por decreto. Entón, cambian a idea disto. Desconfían en certa medida, son demócratas, pero desconfían en certa medida democrática, o sea, non chegan a atacar a democracia, nada por estilo, son en efecto todos a atacar a democracia, pero diga a democracia ten límites, hai cousas que non deben ser sometidas á elección. É unha idea que se plantea tamén en la Constitución de los Fundamentos de la Libertad de Hayek ou no volumen 3 de Derecho, Legislación e Libertad, el orden político, social e libre. Matizando que hai cousas, sí, que a democracia tamén para unhas cousas, pero non para todas as cousas. A democracia ten que ter un límite. Ten que ter un límite sometidos a unhas leis, pero non unhas leis que podan ser cambiadas a capricho do legislador, sino que as leis ten que ir dadas por unha constitución histórica ou por algún tipo de proceso constitucional. Entón, as leis de verdade, o dereito de verdade é o dereito antigo. O dereito tradicional, o dereito feito por sociedade civil, non o dereito feito por un legislador por capricho. Teñen a idea, e isto é un cambio grande con respecto ao liberalismo da época, contra outros estadounidenses, empezan a reclamar a desintervención estatal. A desintervención estatal, o sea, o intervencionismo do Estado, por exemplo, en obras clásicas de Nietzsche, por exemplo, la crítica al intervencionismo e outras, por exemplo, os libros de Henry Hunt tamén estuvo nesa reunión, que son autores que son moi críticos coa idea de que o Estado interveña na economía, que o Estado regule precios, que o Estado fixe salarios mínimos, que o Estado poña aranceis de importación, e cosas deste estilo. Son moi críticos coa intervención estatal na economía e coa intervención estatal na vida social. Entón, defenden modelos de desintervención estatal nesos ambientes, que a axuda social debe ir á sociedade civil, ás calidades privadas, ás institucións privadas, ás iglesias, aos sindicatos. Os sindicatos estatales poden xogar un papel, sempre cando non sean coercitivos, o papel originario que tiñen de prestar labor de axuda aos obreros, de crear mutuas, de crear colmatos, de crear cooperativas de consumo. Eso non hai nada en contra disso. As primeiras mutuas, as primeiras sistemas de sanidade para os obreros ven desde os propios sindicatos, creaban as súas propias iguales ou cosas do estilo, e ese tipo de modelo é o que defende. O sea, desintervención no económico e crítica o excesivo asistencialismo. Por lo tanto, unha vindicación do valor do traballo. É bo que a xente traballe, non é bo que a xente sexa mantida comendo a sopa a boca. É dicir, o ven a decir así, o poño moi claro, non é bo. Non é bo, porque primeiro que valoran o traballo, o home se dignifica co traballo, e é bo que a persona sea útil, non que sexa mantida por algún tipo de derecho. Entonces, empatiza moito nesto. E por último, ten moitos puntos, non? Hai moitos puntos de discusión, por exemplo, hai o gran debate sobre a autodeterminación das nacións, por exemplo. Os liberais defenden o dereito de autodeterminación de todas as nacións, e o dereito de secesión. Un principio moi claro do liberalismo moderno, e se opón moi claro no seu liberalismo e en outros libros tamén expresado ese tipo de dereito, porque o povo pode secesionar se quer, e non tamén lle dá gana, e cando lle dá gana. Pero o outro punto que sí que hai consenso é o da propiedade privada. Antes falábamos de liberalismo e de economía, si tiene que estar sometido o liberalismo á economía. Para esta escola e para mí o liberalismo ten que ser económico. E o liberalismo se basea básicamente na propiedade privada. Por eso algunos chaman tamén liberalismo, para distinguilo do liberalismo clásico, porque é un liberalismo básicamente económico. É dicir, que a liberdade é liberdade económica, e as liberdades sociais se derivan
da liberdade económica. As liberdades políticas son derivadas da liberdade económica. É dicir, sin propiedade privada, din eles, non hai liberdade. Poñamos algún exemplo para planificar isto. Eu, para asociarme, para reunirnos aquí liberais a discutir, necesitamos un local. Non nos podemos reunir no aire, no espacio, necesitamos algún local. Na medida en que este local é propiedade privada da Iglesia e non lo presta, cualquier violación a esta asociación é unha violación inmediata do dereito de propiedade. É dicir, aquí nos prestamos de locales propietarias, se a policía entra aquí nos disolve e nos impide, o que están facendo, ou a agresión é unha agresión contra o dereito de propiedade. É dicir, que están entrando na túa propiedade e violando a túa propiedade. Dende o momento que, por exemplo, eu teño un libro que edito coa miña imprenta, co meu papel, con miñas cousas, desde o momento que o Estado me censura, está violando a propiedade privada, está violando o uso privado dos meus bens. Lembro o caso histórico, por exemplo, de Salvador Allende. Salvador Allende nunca censurou nada. Salvador Allende, por exemplo, só fez unha cousa. Está facendo ahora os Kirchner en Argentina, está facendo o mismo. Simplemente nacionalizou o papel de prensa. Se nacionalizou o papel de prensa, que dice que só lleva papel os periódicos amigos. Os amigos non llegaban, non censura. Nacionalizou o papel de prensa que os reportos das radios. As dúas cousas. Non censurou, Simplemente el monopolio de papel non tiene papel suficiente para darlo a usted. Non llega el papel, non se le puede dar, solo llega para darle os meus. Me explico? Quer dizer que a liberdade ten unha base material, e garantizar esa base material é o que garantiza a liberdade. Non unha ficción que veña nun papel de la Constitución que nos dá un montón de dereitos e miles de cousas, sino que garantizar a propiedade privada é inmediatamente garantizar a liberdade. Como conta el, incluso na Atenas dos 30 tiranos, con todos os tiranos que eran, se unha persona quedaba en casa e era perseguida na súa casa, non podía ser detida, porque estaba dentro da súa casa. Se garantizaban a liberdade simplemente con que non podían entrar na súa casa. Se sabía se pillaban dentro da casa, como era privada, o Estado ou a policía non podía entrar ali dentro. Aí sai un pouco libre, decía Hatch. Aí sai un pouco libre. Na medida en que se respetan, e ao revés, na medida en que se agreden dentro de propiedades, estamos agredindo as liberdades. Porque a liberdade, como se fala, a liberdade íntima, a liberdade de pensamento non é algo garantizado, é algo xa está garantizado. O sea, cada un de vos é libre de pensar dentro da súa cabeza. Eso non se pode mandar en eso. O que sí que se pode mandar e prohibir é expresar esa idea. E expresar esa idea a través de algún tipo de base material que dé propiedade privada. Na medida que hai propiedade privada, hai liberdade. E iso é unha tesis que apunta Miguel Hayek en Camino de Servidumbre, e é que sirve para explicar como incluso unha socialdemocracia, por moi democrática que fora, tiña que ser necesariamente liberticida. Porque se eu teño unha sociedade socialista que controle todos os medios de produción, que todos os medios de produción sean de propiedade dos gobernantes, do Estado, se eu quero facer unha obra de teatro, onde a fago? Se eu quero facer unha película de cine, onde a fago e con que medios a fago? Necesito de medios materiais. Se quero editar un libro nunha imprenta, necesito unha imprenta. E se non me dan a imprenta o planificador central, que fago? Como fago a cousa? O sea, por un lado, en a propiedade privada de garantía de libertad, e por outro lado, un sistema socialista de propiedade colectiva de producción ten que ser necesariamente liberticida, nunca pode ser democrático, nunca. Eso é o que viene, porque ao final dependes de que o gobernante sea bo ou non, tens que pedir permiso para facer as cousas, pedir permiso, o sea, non é decidible. E isto é un aspecto principal que distingue os neoliberais modernos dos liberais antigos, a idea de identificar liberdade con propiedade privada e a liberdade como liberdades económicas, non como liberdades de corte político. Liberdade de corte político para son papeles que están postos ali na Constitución, pero que non garantizan nada de sí. Son adecuadas defensas dos derechos de propiedade privada, sobre o franquismo. As únicas escolas que ensinaban cousas contra o régimen eran escolas privadas. Porque Franco e as editoriais, por exemplo, galeguistas que estaban perseguidas naqueles tempos, entraban libros porque se autoorganizaban como empresas privadas. Entonces, como o goberno de Franco tiña certo respeto por a propiedade privada, podían, porque desde o momento que censuraban tiñan que fichar ou aplicar leis que agredieran a propiedade privada. E por esa forma Galaxia estos se camuflaron como empresas privadas. E colexios como Rosalía de Castro se camuflaron como colexios privados que habían ensinado porque era ese colegio. E era a súa empresa. E cando Franco fechaba, tiña que aplicar esa legislación mercantil. E se non me gustaba, empezaba a intervenir na empresa
e xa empezaba a facer cosas distas. Dito isto, como é o liberalismo español? Como é a miña interpretación do liberalismo español? Que é o que prima ahora, cuáles son as tradicións dominantes e cuáles son as tradicións esquecidas, cuáles son as tradicións que non se contemplan. O sea, o liberalismo hispano sempre foi de raíz francesa. A PEPA, en 1812, está inspirada claramente na boa medida, con os seus matices, está inspirada na Constitución da República Francesa. É unha Constitución revolucionaria. É o Instituto de primeiro concepto de nación, ou sea, de nación aplicada no documento político de España, pero hoy día de nación aplicada a España se aplica neste documento, e se establece unha serie de cosas. Formalmente era así moi liberal, porque dividía os poderes, que tamén lle poder ao rei, estas cousas. Pero se introduce a tradición de que despois, se os liberais, de facer constitucións, cando facían o que se chamaba o liberalismo de pronunciamento. É dicir, cando había un pronunciamento, cando daba un golpe de Estado liberais, poñían unha constitución nova, máis ou menos inspiraban na constitución liberal. O sea, había, foron máis ou menos, estuveran as derechas, foron as casas, había todo isto. Pero o liberalismo hispano é o que pode vir en cada dúas cousas. Un, é que construiu o Estado español. É que construiu o Estado español. O Estado é unha entelequia. Os Estados son entelequias, non existen realmente. Son conceptos que usan os filósofos, vacas clases sociais, vacas nacións. Son conceptos que usan os filósofos para explicar a realidade, pero non teñen entidade social. Existe entidade real. Estas son personas que gobernan, personas organizadas que gobernan a outras personas, pero non teñen entidade real, porque construye a idea de Estado con a outra de símbolos, de himnos, de bandeiras, de cosas por estilo. Lembrade que o poder antigo era un poder personal. Antes sempre obedecía a unha persona, obedecía a un rei ou a unha familia, e era leal a seu conde, a seu duque, a quien fuera, pero leal a unha persona. Ahora sempre dá a vida por unha cousa entera que nadie tocou, que nadie viu, simbolizada por himnos, bandeiras, cosas por estilo. Sean estas cuales sean. Ou lle gustan unhas, outros lle gustan outras. Pero o concepto é que construirá, e ese que primeiro construíron os jacobinos en Francia, ese ideal aquí construíron os liberais. Construíron a idea dun Estado español, etc. Todas estas cosas. E segundo, aplicaron, seguindo criterios utilitaristas, o principio do ben común e expropiaron, por exemplo, a terra e a iglesia. A terra e a iglesia, as universidades e os concellos. Expropiaron as terras, e foi a primeira vez que se pon o principio do ben común para atacar dereitos privados de propiedade. O sea, se pon o ben común, un suposto ben común que, curiosamente, sempre é definido polo que goberna, non hai un ben común que se pode definir objetivamente. Ese ben común, que é o secreto, serviu para expropiar ideas e se puso de centón en todas as constitucións. De tal forma que o Estado pode quitar esa casa, pode expropiarlo, pode tal, polo precio que él decida, simplemente por el ben común. E esa agresión para limitar a propiedade privada foi un invento dos liberais neste aspecto. En xeral, o liberalismo hispano derivou tamén, como o resto do liberalismo do mundo, cada tendencias socializantes, cada tendencias reformistas, cada tendencias democráticas. Por exemplo, o liberalismo do século XIX, o federalismo, o republicanismo do século XIX, o federalismo liberal, o nome de facer repúblicas, deste democrático, por exemplo, en Galicia, en Murguía, que empezaron a falar de extender a democracia e estes valores todos, e de reforma social, e cosas por estilo, ten este tipo de valores. E depois che deriva, claro, o liberalismo social, os de interés propietarios, e por estilo, en xeral, toda a tradición liberal española, a tradición uno interés liberal español, porque o español prácticamente interviene en todo, de controlar, de instaurar a obligación pública obligatoria nos valores que manda o Estado. Eso é e sin libertad de opción, eso é o liberalismo de Unamuno. Que o Estado instruya pola forza aos cidadáns. Iso é o liberalismo dentro, claro, acaba pouco a pouco, precisamente para garantizar ese mínimo de educación general. Como en principio vai instaurando iso. Esa tradición liberal dominante, jacobina, intervencionista, etc. Pero é liberal, non estou dicindo que é liberal, que o liberalismo tamén é eso. Ou é un correcto liberalismo, só que para min se inspirou demasiado no liberalismo de corte francés, non liberalismo británico. O sea, non bebe do liberalismo de Adam Smith en España, quitado algunhas personas, non se bebe do liberalismo conservador, por exemplo, de Bourg, de outros autores en España, se bebe do liberalismo francés, centralistas, doctrinarios, rusonianos e utilitaristas, en xeral, esa tradición non me entende dominante. E que se esquece con todo iso? Se esquece, Rafael Termes morreu fai pouco, escribiu un traballiño pequeno que se chama A tradición da libertad en España, e escribiu un traballiño que os verdadeiros liberais españoles empezaron por Salamanca, e son autores
Ahora están se recuperando absolutamente esquerdos. Eran absolutamente liberais. E liberais de acordo